improvisar, entende? Non? Sí, Bueno, é como tocar sen telo preparado. Vale? Bueno, e logo como é? Quen empeza ou como é? Mira, isto ven sendo que unha empeza e as outras van atrás dela. E xa logo, cando se cansa, levanta a cabeza e pasa o chollo a outra, entende? Aí eso é a improvisación. Facemos nós cando É sí, como vas sempre ti, é así. Lástima, ben. Veña. Veña.